Por unanimidade, o Pleno da Corporación Provincial aprobaba esta mañá unha achega de 100.000 euros ao Club de Remo Puebla para a compra de novas embarcacións e material de adestramento e competición. O acordo ratifica o compromiso adquirido no seu día polo presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, na súa visita á sede do club, tras o grave incendio que destruiu por completo as súas instalacións o pasado mes de xaneiro. A sesión foi seguida ademais con detalle por varios membros da xunta directiva do club, os que acompañaron tamén o alcalde José Carlos Vidal e a edil Patricia Lojo. Todos eles, unha vez rematado o pleno, foron recibidos polo presidente, momento que aproveitaron para agradecerlle a colaboración e o apoio da Deputación. Con esta axuda económica, o Club de Remo Puebla poderá adquirir novas embarcacións e material para desenvolver o seu labor. Entre o material recollido no acordo figuran 3 traíñas de diferentes modelos, 4 bateis, 3 embarcacións de banco móvil, remos de fibra de carbono, así como máquinas de ximnasio e outro material de adestramento.